Ahí. Y ahí estamos. Empezando con esta casula, no sé si compartir así. Bueno, xa lo vas facer ti despois, verdad, Mariola? De compartir a casula. Pero eu vou compartir unha pequena introducción do que é 50 Pes e por que estamos aquí e que é o que facemos exactamente. Ainda que creo que xa tedes unha idea, xuntámonos en 50 Pes consultoras, xuntámonos dúas persoas de ámbitos moi diferentes que parecen así como incompatibles, pero que no seu momento vimos a necesidade no mundo empresarial de unir a parte económica ou estrictamente empresarial coa parte de xestión de grupos ou facilitación de grupos, que se lle chama tamén. Por qué? Porque unha visión demasiado economicista, cando estás montando unha empresa ou xa está en funcionamento, queres mellorar a xestión ou calquer aspecto dela, ou ben darlle un novo xiro ou abrir unha nova liña de negocio, pois digo que esa visión estrictamente economicista pode ser un pouco limitante, porque a fin de contas os proxectos, as empresas, os negocios están formados por persoas que teñen as súas particularidades, que teñen emocións, entón, deixar a marxe, deixar a un lado esa parte humana, ao final acarrea problemas tamén no económico, e a inversa, non? Son dúas cuestións que se van entremisturando todo o tempo. Entón, de aí, Mariola Mourelo, facilitadora de grupos, eu, Elena Samomedes, son economista de profesión, e decidimos unir esas dúas patas. Para facer o qué? Pois, por unha banda, facemos formación, estrictamente, ou o que nos gusta chamar acompañamento ou asesoramento, que pode levar formación ou non, en distintos aspectos para mellorar na nosa organización, para mellorar a rendibilidade e para facer un negocio máis viable e máis vivible. E en que aspectos? Pois o que estades vendo na diapositiva, non? Dende facer o plan de empresa, un plan de viabilidade, mellorar a eficiencia na xestión de reducción de custos ou incremento de ingresos, unha mellor xestión nos equipos de traballo, mellora das reunións máis efectivas, planificación fiscal, económica, orzamentaria, como facer un orzamento ás nosas clientas, como levar a terra, como traer a terra unha idea que temos na cabeza tamén, que é digamos, un momento máis incipiente dunha idea de negocio. Bueno, tocamos moitos paus de todos os ámbitos da empresa. En calquera deles, esas formacións poden ser tamén personalizadas, o acompañamento sempre personalizado, e as formacións poden ser personalizadas ou xenéricas, como facemos este tipo de casulas ou outros obradoiros, como temos previsto xa para xaneiro, o de poñer o teu negocio en pé, que ten moito éxito e que temos intención de ir reeditando unha ou dúas veces no ano, porque nos parece interesante para que as persoas que teñen unha idea en mente de emprendemento queren arrancar e non saben por onde empezar. Entón, para empezar a ubicar aí, antes de poñerse nesa fase de plan de empresa. E logo, de todo isto que facemos, como a parte de facilitación de grupos ou xestión de grupos, bueno, logo Mariola define mellor, a maioría da xente non sabe o que é, nin en que consiste, nin para que vale, por que nos pode ser útil realmente telo en conta na nosa empresa, pois montamos esta pequena casula formativa que a xente chama webinar normalmente, e agora xa lle dou paso a Mariola para que nos conte un pouquinho máis. Se tendes preguntas, para facer a exposición máis fluida, deixámolas para o final ou idelas poñendo, escribindo no chat, sin problema, e logo ao final damoslle resposta a todas elas. Vale. Adiante, Mariola. Moi ben, pois agora me toca compartir a min, que non vou a ser moi original, pero creo que vai estar. Vale. Bueno, pois, como decía Elena, a parte mellor de xestión económica e todo ese proceso máis administrativo e de números e o que, bueno, pois máis todo ese proceso de papeleo e de construcción a partir de
desa parte, pois como que se coñece máis, pero a parte de facilitación, como que a veces é un concepto novo, sobre todo o tema de facilitación, non? Que parece como unha palabra así un pouco extraña, que realmente sí que ven da palabra facilitar e é facer máis fácil o camiño, o proceso, un pouco que estaba comentando Elena, non? Realmente as dúas somos facilitadoras, non? O que pasa que en diferentes ámbitos. E o vivimos un pouco así, de feito é como naceu 50 pés, non? De ver como estábamos traballando nos nosos ámbitos e ver que estamos encontrándonos con problemáticas que viñan do outro lado e como podíamos facer para crear ese servicio integral ás nosas clientas. Entonces, bueno, a mí me gustou moito esta frase, esta pregunta que puso Elena, porque tamén unha forma de que eu tamén poda explicalo, non? Porque a veces cando estás moi metida nunha disciplina, como que empezas a non a ser capaz de explicar cara fora o que estás facendo, pois, bueno, Elena puso de por que un bo coñecemento das relacións humanas nos grupos nos axuda na lideranza e na organización da empresa, non? E a partir de aí, construir un pouco esta presentación, non? E explicar de que vai. Pero explicarlo desde non só a facilitación de grupos ou facilitación de procesos creativos, non? Porque cando falamos de facilitación se entende, bueno, o pouco que se sabe parece ser solo grupal, pero tamén estamos falando de facilitación a nivel individual, non? Aí está. Entón, o dividín en 4 preguntas que fun poñendo nas redes sociais durante estes últimos días. Hai moitísimas máis, pero bueno, como se non estaría interminable, pois penso que mellor estas preguntas sí que poden empezar como a conectarse con cousas que nos pasan a nivel individual e en proxectos, o mellor nos que estivemos, e tamén pois, me pode axudar a mí tamén como a ser máis clara e concisa. Pero en cualquier caso, se me lío, vos me parades e dices, oye, que non te estamos entendendo. Sobre todo ao final me dices cousas que mellor, pois tamén para mellorar, para eu tamén poder explicar. A primeira sería que pasa se me bloqueo, non? E isto pasa tanto a nivel individual como colectivo, non? E a diferentes momentos do proceso de crear unha empresa, un proxecto, o que sexa, non? Pode ser a nivel inicial que estou como super motivada para montar un negocio, teño esa idea, pero empezo a buscar información e hai un momento aí super bullicioso, non? Pero ten un momento que mellor teño tanta información que me encanta esta imaxe dos posits, non? Porque isto é moi de facilitación tamén, de que empezo a ter un mogollón de información, pero non sei que camiño tomar, non? E me quedo un pouco bloqueada. Pero pode pasar tamén cando levamos 5 ou 10 anos nun proxecto e empeza a crecer, vou falar tamén de cousas positivas, empeza a crecer e tamén tampouco nos empezamos a sair un pouco desa zona de confort ou de coñecemento que tiñamos hasta ese momento e tamén parece que nos paralizamos, non? Entonces o tema é que o bloqueo, bueno, pois síntense como barreiras para o desenvolvemento do noso proxecto, é como unha percepción negativa e nos agobiamos moitísimo de estar bloqueadas e de non saber que facer, pero normalmente son sinais que nos din que algo non encaixa, non? E desde a facilitación e o que facemos en 50 P's é coller ese bloqueo e entendelo como unha mensaxe, non? Como algo que nos está dicindo que algo non encaixa no noso proxecto, que non ten que ser algo negativo, sino simplemente algo que ten que ser, ten un tempo, pararse e ver tanto desde a perspectiva económica como da perspectiva de emocións, de proceso creativo, de organización ou relacional que está pasando e como podemos abordar. E isto vai a influir en que o noso proxecto poda avanzar con confianza e claridade, non? Sempre é, pois, é unha sinal de decir, necesito máis coñecemento, necesito máis seguridade para poder avanzar ou necesito máis claridade, non? Entón, un pouco desde a facilitación, pois o vemos así. Despois temos a seguinte gran tema que é por que non nos entendemos. E este é un dos temas grandes porque é o tema da comunicación, non? Sabemos que a comunicación é algo que nos pasa a todas, tanto, e claro, aquí vou sempre vou a comparar individual con colectivo. A nivel de equipos de traballo pasa muitísimo, non? De estar falando e falando e falando, pero parece que non chega a nosa mensaxe a xente. E nos pode pasar ao revés, que o que outras persoas dicen non estamos entendendo, non? E a veces isto o identificamos cando empezamos a tomar decisións que pensamos que todos pensábamos o mesmo, pero de repente cada un entender unha cousa diferente. Pero a nivel individual tamén acontece, é dicir, a nivel individual nunca estamos montando un proxecto soas. Estamos a mellor liderando ou tomando compromiso principal nos soas, pero necesitamos comunicarnos con o mellor profesionais externas cas que vamos a traballar, con as proveedoras ou con as clientas, non? Ou incluso outras persoas que están ao redor dese negocio, non? Que poden ser
colegas, persoas que están facendo cousas similares a nós ou complementares a nós. Entón, este tema da comunicación realmente é fundamental, que haxa unha boa comunicación para que todos estes procesos se asinicen e podamos avanzar e chegar aos nosos objetivos, non? A nivel colectivo se complica porque cando temos un equipo de traballo, dependendo tamén se un equipo donde, bueno, pues todas as persoas ten un similar compromiso ou un nivel de implicación ou non, a comunicación, claro, se fai muitísimo máis, como diría, determinante, fundamental, non? Porque vai afectar o día a día, non? Que un pouco o que aparece nas seguintes preguntas que vamos a ver. Pero a facilitación, o que nós tamén facemos en 50Ps, é ter conta esos diferentes niveis de comunicación, non? Un pouco pararnos, ver cales son, como nos estamos comunicando, como se está comunicando o grupo. Tanto esos niveis de comunicación nos estamos referindo a comunicación verbal, pero tamén esa comunicación xestual, non? Corporal, que tamén nos está dicindo cousas, non? Que a veces é difícil comunicarse e decirlle a outras persoas algo que nos está molestando, ou a veces non estamos comprendendo o que unha compañera nos está dicindo porque mellor non temos o coñecimento necesario todavía para entender, non? Por exemplo, entre eu e Elena pode pasar bastante frecuente que ela fale de termos económicos e asuma que todo o mundo sabe iso e eu me quedo bloqueada como punto anterior porque non entendo. E ela lle pasa igual comigo en facilitación, que esa en facilitación se fai así. A veces, mesmo a forma na que falamos e nos expresamos, non? Porque estamos moi familiarizadas con un tema, pode ser un bloqueo de comunicación, crear un cortocircuito ca persoa que temos enfrente, se non temos en conta bueno, pues, os seus coñecementos e desde de que perspectivas ven ela. Pero empezamos tamén co este tema do diálogo interior, que é fundamental, porque moitas veces non somos claras cas demais porque non estamos sendo claras con nos mesmas. É dicir, empezamos tamén a traballar que é o que eu sinto, cales son os meus desexos, cales son as miñas necesidades, que quero expresar, non? No momento que eu teño máis claridade con o que eu necesito e o que eu desexo internamente, vou a ter máis facilidade ou máis posibilidades de expresarlo e que sexa clara, non? Entón, moitas veces tamén nos está dicindo esta falta de comunicación que hai algo dentro de nós que non está claro. A terceira pregunta é quen lidera e como, e é outro dos grandes temazos, non? Vedes que en cada un destes poderíamos abrir, vamos, ramificalo en muitísimas cousas. Pero nos parece fundamental porque é algo que estamos encontrando muitísimo e isto afecta outra vez tanto a persoas individuais como a colectivos, porque claro, hai que dirixir ese negocio, non guiar. Podemos utilizar diferentes terminoloxías, depende de onde veñamos, nos pode gustar máis o termo liderar ou non liderar, pero realmente é unha ou varias persoas que están a guiar ese proxecto, non? Que de alguna forma son como a máquina locomotora, non? Inicial. Que isto pode variar en diferentes momentos, non? Pero é importante que esta lideranza sexa legitimada, sexa clara. Legitimada me refiro a que sea legitimada por unha mesma e polo resto do equipo, non? Que nos saibamos que estamos facendo ese papel de guiar o grupo, o proxecto, e que, ademais, que o resto das persoas ten claro que o estamos facendo, non? Que nos dan ese poder. Realmente, moitas veces, sobre todo a nivel de traballo de equipo, cando son, a mellor, cooperativas ou grupos que son menos jerárquicos, en teoría, porque isto é outro dos grandes temas, a veces hai un vacío de lideranza, non? Como que parece que non hai unha lideranza clara e concreta. E isto pode ser un problema tamén. E, de feito, é un dos grandes problemas, tanto en facilitación, e vemos tanto na parte económica como na parte de relación entre as persoas, é non saber quen está guiando ese proxecto, non? E isto, xa digo que nós non nos metemos co sistema de lideranza escollido polo grupo. Cada grupo é o que sabe cal é o seu sistema, o que lle vale, o que lle sirve, e os participantes nese proxecto son os que van a decidir que sistema vai estar. Nós simplemente o que facemos é como colocar altifalantes para escoitar e saber que está indo ben, que se pode mellorar e como as relacións interpersoais e o proxecto se está ben afectado. Iso que nos interesa desde a perspectiva da facilitación. Realmente, na facilitación, o que facemos eu e Elena non é
como diría, darvos os contidos ou decidir polo grupo, senón o que facemos é como abrir portas de, vale, que quere facer o grupo? Isto, bueno, pois nos abrimos posibilidades para que o grupo poda facer esas escollas e, como decimos, facemos máis fácil o proceso, pero realmente non entramos en nas tomas de decisións porque cada grupo e cada persoa sabe o que, máis mellor que ninguén, o que necesita e o que quere. A nivel individual tamén, e o encontramos moito, aproveitamos que sodes mulleres, as que estades aquí, en mulleres que como a veces non temos unha cultura de lideranza desde pequenas, non se nos educa para guiar, para tomar iniciativas, se queremos, en proxectos e mesmo na nosa propia vida, moitas veces nos costa legitimarnos a nos mesmas como as propias directoras dos nosos proxectos, sexan individuais ou colectivos, pero individuais tamén. Entón, é un proceso que nós temos que cuidar, temos que formarnos, temos que coller tamén, traballar a tema emocional, de autoestima, de certas habilidades para poder sentirnos ben. O que non quere decir que os sistemas de lideranza nos vayan a funcionar os establecidos, senón que moitas veces temos outras formas de liderar que, por certo, cada vez son máis interesantes. Como gestionamos os conflictos? E esta última, pero non menos importante, e claro, non a podíamos obviar, inda que é unha das que máis se obvia, curiosamente. Pero como gestionamos os conflictos? Isto é vital, non? Porque realmente partimos de que as diferencias de opinión son parte natural dos proxectos colectivos. Eu diría que tamén dos individuais a un nivel interno, non? De nós propios podemos ter, a veces non sabemos por onde ir, non? Ou temos como dúas partes, que unha quere facer unha cousa, outra quere facer outra. Pero, bueno, me vou centrar un pouco nos colectivos porque é onde normalmente, eu creo que un pouco no principio falábamos, ou salía, que cando chaman a facilitación grupal é precisamente cando hai un conflicto e cando este conflicto está en unha fase bastante complexa. O sea, con unha fase está en un nivel, digamos, alto. Vale. Pero realmente as diferencias están surgindo continuamente, non? A veces son fáciles de resolver porque hai unha boa comunicación, está moi relacionado con as outras preguntas, hai unha boa comunicación no grupo, o grupo se senta, se sinte con capacidade as diferentes persoas do grupo de expresarse e expresarse con liberdade, non? E ademais se entende como parte da cultura do grupo que é importante para que o proxecto vaya para adiante, non? Pero a veces non é tan fácil, non é tan sincero. Pode ser porque non hai conciencia de que hai diferenzas, porque se considera que esas diferenzas non son tan relevantes, entonces se vai pospoñendo e canto máis se pospón pode chegar a escalar hasta un nivel bastante, non diría aparentemente, engadiría aquí, pode escalar ata aparentemente explotar sen control. Pero para a facilitación de grupos o conflito é algo que non debe ser evitado, ni temido, ni menos valorado, que realmente son formas e estrategias que a veces funcionan de gestionar o conflito. Pero para nós vese como unha oportunidade para abrir o proxecto a diferentes perspectivas de crecemento e transformación. E isto sei que parece difícil a veces de entender, sobre todo cando estamos nun conflito que escalou hasta un nivel que é moi difícil comunicarse, non? Volvemos ao tema de comunicación. É moi difícil escuitarse, é moi difícil comunicarse. Pero realmente, no 90% ou máis dos casos que hai diferencias e conflictos dentro de un proxecto, é que a esas persoas les interesa muitísimo o proxecto. O sea, hai unha motivación moi grande no grupo. O que acontece é que hai diferentes perspectivas e moitas veces o que acontece a maiores é que esas perspectivas que poden ser diferentes do que se estaba funcionando hasta ese momento non queren ser escuitadas, non? Non queremos escuitalas, esa porque van a cuestionar o proxecto, esa porque van a poñer, como digamos, non sei, en valoración os valores do grupo hasta ese momento, ou poden implicar transformacións para o proxecto que algunhas persoas ou mesmo todas as persoas non están preparadas para asimilar. Entonces, señal que asa diferenzas, non é que señal que asa conflictos, pero o conflicto está dicindo algo moi importante sobre o proxecto, pero realmente desde a facilitación e o que nos facemos tense que facer de unha forma segura e acompañada para que todas as persoas e as súas voces podan ser expresadas, colladas e escuitadas. Cando está a certos niveis é moi difícil que se faga de unha forma interna, inda que moitas veces o ideal é que asa xente interna que ten, bueno, pues capacidade, lideranzas, que tamén se chaman, de poder facilitar esos procesos. Pero cando non é así, e cando hasta esas voces que son máis negociadoras necesitan expresarse de diferentes perspectivas,
é importante, bueno, pois hai un recurso que a facilitación profesional para estes procesos. E, bueno, eu vou a terminar un pouco aquí. Pero, bueno, basicamente, hai máis cousas, non? Pero estos son como 4 áreas que creo que poden axudar un pouco a entender o que facemos, non? Nos en 50Ps estamos, bueno, continuamente combinando estas cuestións e nos mesmas temos que facer un diálogo entre nós, non? Porque nos complementamos, pero tamén estamos aprendendo tamén sobre a marcha a como integrar, non? Porque hai momentos onde vemos que hai un bloqueo, por exemplo, no famoso Excel de números, porque é un momento de confección moi grande, entonces é un momento onde o grupo que iba todo moi ben, de repente se bloquea. É bastante común que pase, non? Entonces é como que estrategias podemos ou que ferramentas podemos utilizar para axudar o grupo a desbloquearse. Que a veces non é unha cuestión de pois lles parece que é moi caro todo e que o proxecto non vai ser viable. A veces as números están dicindo que pode ser viable, senón é unha cuestión máis individual, personal e emocional. Empezan a entrar outros medos, non? Outros medos e outras emocións que son importantes e que hai que escuitalas porque é moi importante que nos proxectos todas as persoas podan expresar eses medos, esas voces que son máis difíciles, non? De expoñer, porque ademais non só se van a beneficiar individualmente, sino van a beneficiar o proxecto, porque van a falar de temas, de posibles perigos, non? Ou posibles dificultades que poda ter o proxecto e se son abordadas poden tamén ser tratadas por todo o grupo e minorizadas na medida do posible. Entón estamos un pouco aí. É moi apasionante este mundo, é complicado a veces, pero, bueno, nós creemos que sin estas dúas partes é moi difícil facer un plan de empresa que poda sosterse no tempo, que podes facer o plan de empresa, pero cando empezas a funcionar ou pasan meses ou que sexa, empezan a surdir todas estas cousas, medos, rabia, tristeza, todas este tipo de cousas comezan a aflorar e a nivel colectivo é super importante, o sea, se multiplica, non? O tema colectivo é que tes máis recursos, con máis xente, con máis ideas, que vai aportar moitísimo, pero tamén tens que ter un pouco máis de atención, non? De que hai unha diversidade que hai que tratar, que é moi importante que se podan escutar as voces, sobre todo aquelas que menos capacidade mellor ou que menos escutan normalmente. Tanto como hai persoas que falan menos, como hai ideas que van un pouco máis en contra de, o mellor, a cultura do grupo. Entón, eu creo que o deixo aí.